xente que leva moito tempo, dicía algún no vídeo de Pontevedra de toda a vida, e que estaba sufrindo as consecuencias do cara que está a vivenda, do lonxe que hai que irse a veces cando non quere estar en Pontevedra, do que lle costa pagar un aluguer cada vez máis caro, das presións, me decía algunhas persoas que recolleron a chaves, as presións que nos meten para pagar o aluguer, e aquí hai outra solución, e xente que veo a Pontevedra, a Galicia, buscando unha nova vida, a veces dende moi lonxe. Había unha das chaves que entreguei, era unha persona que viña de Bangladesh e que decidiu que aquí había que empezar unha nova vida, igual que os migrantes galegos tiveron que ir moi lonxe hai moito tempo, e allá que tiveran as oportunidades que nós lle queremos dar a xente que ven aquí e que quere empezar unha nova vida e sin esquecer de onde son, ser igual de galegos que os que levamos aquí vivindo toda a vida. Esta é a solución. Hai 2 anos estábamos aquí facendo o primeiro anuncio de que aquí va a haber o que hoxe é unha realidade. Algúns se poñían en dúbida, decían, bueno, un anuncio máis dos políticos, xa veremos se é verdade, xa veremos se todo o que prometen se vai cumprir, pois eu me alegro que 2 anos despois isto sexa unha realidade para a xente que realmente o precisa. Por lo tanto, moitas gracias á empresa constructora, os arquitectos, e aquí me quero parar un momento, tuve unha ocasión, porque non le enseñaron, está aquí os novos propietarios, nos enseñaron o que vai ser a súa nova casa, son os que teñen todo o dereito a decir quen entra e quen non entra a partir de hoxe que teñen a chave, se nos fixeron o honor de deixarnos ver unha vivenda, creo que de moitísima calidade. Eu sempre digo que é mellor facer algunhas vivendas menos e as que fagamos que sexan da calidade que merece a xente que as vai ocupar. Só que se pensaba a veces, vivendas públicas son de menor calidade, isto non vai ser así, nin aquí, nin todas, nin en ninguna das que estamos a facer en Galicia. 4.000 en 4 anos. Estas son as primeiras que entregamos. As primeiras vivendas. Eu me alegro moitísimo que a conselleira, e aproveito para felicitala a ela, a todo o seu equipo, a Heriberto, o director do Instituto Galego de Vivenda Solo, que son os que están tirando xunto con María, para que isto sexa unha realidade, agradecerles que sexa nesta cidade. Na miña cidade, eu vivo aquí moi cerca, e ter aquí un barrio que vai empezar a coller moito máis puro do que ten todavía. Un barrio con xente nova, un barrio que chega con xente ilusionada, que estou seguro que vai coidar estes entornos maravillosos que vemos aquí. Isto vai ser o voso fogar e, polo tanto, todo o mundo ten moitísimo interés en coidar un fogar que é unha nova vida. Gracias ao Concello de Pontevedra, porque estamos colaborando con eles. Tamén quero dicir a Cabeza Accidental que a Xunta fai vivendas e o Concello de Pontevedra tamén pode facelas, e, polo tanto, eu lle pido que siga o noso exemplo. Non estamos facendo moitas vivendas e os concellos tamén deberían facelas. Pero teño que decir que entre todos os concellos que hai en Galicia, o de Pontevedra é especialmente colaborador. E, polo tanto, ceder un solo para poder facelo, ceder un lugar facilmente para poder empezar a construir é fundamental. Sobre vivendas hai moitas teorías. Xente que ten solucións, pero nunca falla unha sola vivenda. Eu prefiro ter menos solucións, falar un pouco menos e entregar chaves. Aquí, en pouco tempo, entregaremos moitas máis. Temos aquí unha das actuacións en vivenda pública da Xunta de Galicia máis importantes e espero que en poucos meses sigamos entregando cada vez máis e máis vivendas. E cada vivenda é unha aventura vital. Estas vivendas non son en propiedade, son en aluguer. Pero hai 7 anos para disfrutalas e eu lle preguntaba a conselleira, dice, e o contrato, cando se acaben os 7 anos, dice, si as están disfrutando e demostran ser vos inquilinos, poderán seguir durante moito máis tempo. Eu estou seguro que todo o mundo que está aquí empeza con moitísima ilusión, empeza con un desafogo de vir de alquileres moi altos que non podían soportar, de vivendas que non eran dignas da vida que querían levar, e aquí empeza unha nova etapa, dende a xente máis nova ata a xente que traballou toda a vida e merecía isto despois de tantos anos de traballo. Por lo tanto, moitísimas gracias, seguimos traballando
dixemos 4.000 vivendas en 4 anos, aquí empezamos a cumplilo e o gallá que podamos facer moitas máis entregas como esta. Moitísimas gracias e felicidades. Gracias.